Dous novos falecidos no día de hoxe elevan a 5 as vítimas do Covid-19 na área sanitaria de Pontevedra o Salnés. O número de contaxiados nesta área supera xa os 220. No Hospital do Barbanza, os dous pacientes infectados foron trasladados ao Clínico de Santiago ante a gravidade do seu estado. Que tal? Boas noites. Nesta xornada temos que lamentar dous novos mortos por coronavirus na área sanitaria de Pontevedra o Salnés. O último falecemento produciuse esta tarde no Hospital Domínguez da cidade de Pontevedra. A vítima é un home de 81 anos. A outra vítima morta rexistrou no Hospital de Montecelo. Neste caso, trátase dun home de 74 anos que estaba ingresado no Hospital da capital para recibir tratamento para o seu diagnóstico. Tiña patoloxías previas. A cara positiva é que nesta xornada recibiu alta un novo paciente. É o terceiro que supera a doenza na área sanitaria de Pontevedra o Salnés. En total, o último dato oficial eleva a 222 o número de persoas afectadas polo virus nesta área sanitaria. Delas, 74 están ingresadas, 8 delas no Hospital do Salnés. Hai 10 que se atopan nestes momentos na UCI. Nas últimas horas tamén salienta o repunte de casos de coronavirus rexistrados no concello do Grove. Neste municipio elevase a 4 o número de persoas contaxiadas, 2 deles con patoloxías leves. Entre eles hai unha muller que está ingresada no Hospital Montecelo de Pontevedra. O empeoramento dos dous pacientes con coronavirus que se atopaban ingresados dende hai días no Hospital do Barbanza motivou o seu traslado ao Hospital Clínico de Santiago, onde se derivan os casos graves. Non son os únicos pacientes diagnosticados na comarca, posto que as probas realizadas nos últimos días arroxaron varios positivos. Sen embargo, a maioría permanecen illados no seu domicilio. En toda a área sanitaria de Santiago e Barbanza contabilízanse 302 positivos e 2 falecidos. O último, esta mañá, un home de 87 anos que se atopaba ingresado na Rosaleda. Dos 84 pacientes ingresados, 12 permanecen na UCI. Abrilat tivo que intervir hoxe no albergue de Salcedo en Pontevedra por un positivo por coronavirus. Unha vez confirmado, activouse o protocolo correspondente e pediuse a intervención dun equipo de Abrilat. A intervención de Abrilat produciuse despois da que a concelleira de Benestar Social, Paloma Castro, dese conta da situación á Xunta, que despois alertou a subdelegación do Goberno. Para as tarefas de desinfección, contouse tamén coa intervención de axentes da Policía Local de Pontevedra e voluntarios de Protección Civil. O albergue de Salcedo está habitado para as persoas en teito, para que podan pasar alí as noites. Nestes últimos días estaba a ter unha ocupación media diaria de 25 usuarios. O presidente da Xunta anuncia a incorporación de máis de 350 novos profesionais sanitarios para facerlle fronte á expansión do coronavirus. Alberto Núñez Feijóo compareceu hoxe no Parlamento galego para dar conta da xestión da crise sanitaria. Alí avanzou tamén novas medidas económicas para dotar de liquidez á comunidade. A comparecencia de Feijóo deixa unha imaxe insólita dun baleiro Parlamento galego. Na súa intervención na Deputación Permanente, o presidente anunciou a contratación de máis de 350 profesionais sanitarios. Nunca antes houbera máis profesionais no Sergas e agora aínda haberá máis. Dixo que a Xunta tentou dende o primeiro minuto adiantarse á pandemia. O que sí quero destacar é que se algo caracterizou a actuación de Galicia dende o primeiro momento foi o intento de adiantarse e tomar medidas antes de que fose demasiado tarde. Na súa comparecencia anunciou que se suspenden os prazos de presentación dos impostos autonómicos e un plan para dotar de liquidez á comunidade. Tamén avanzou a compra de máis material sanitario. Estamos a vivir dende a Xunta en primeira persona a dificultade do Goberno de España para tamén adquirir ese material sanitario. Pero pedimos que, igual que a Xunta, siga facendo todos os intentos. Recoñeceu que o que aínda está por vir non vai ser doado. En semanas moi duras. Refírome a semanas moi duras no ámbito sanitario. Tanto na presión ás urxencias como na presión nas plantas de hospitalización e na presión nas unidades de cuidados intensivos. A oposición apoiou as medidas do Goberno galego, aínda que con críticas á súa xestión. O alcalde do Grove carga contra a Xunta polo material que lle enviou o Goberno galego para loitar contra o coronavirus. José Antonio Cacabelos asegura que a cantidade recibida é moito menor da que previamente se lles prometera. Ademais, o rexedor di que o material é de moi mala calidade. Asegura que parte del nin se pode empregar. Indica que no paquete hai máscaras rotas, caducadas e mesmo luvas non estériles. Lamenta tamén que só recibiron un lote de 80 máscaras e 140 pares de luvas. Un material que, por certo, Protección Civil do Grove tivo que ir recoller nunha furgoneta á sede do Goberno galego en Pontevedra. Entenden que ese material nin se pode repartir entre os veciños. O socialista di que con esta protesta non busca xerar polémica política, aínda que critica a falta de seriedade coa que, segundo entende, está actuando a Xunta. E a denuncia do alcalde do Grove xa recibiu resposta do outro rexedor, do de Vilanova. Gonzalo Durán tacha de inconsciente a Cacabelos a hora de lanzar esas críticas contra a Xunta. Hai que ser inconsciente.
Si por no usar esos trajes o por no repartirlos o los guantes o la mascarilla enferma a una sola persona, ¿qué alcalde del PSOE se va a hacer responsable de ponerse a hacer política con esto? ¿Quién? Que piensen que solo tienen una preocupación ahora, que la gente no enferme y que la gente no muera. Que se dejen de politiqueos. Hai que intentar librarse das restriccións do estado de alarma con excusas máis que sorprendentes. A Garda Civil localizou un home meaño que saiu a camiñar por unha pista paralela á autovía do Salnés. Cando os axentes o identificaron, o varón asegurou descoñecer as obrigas do estado de alarma. Despois finxiu atoparse mal, simulando síntomas de coronavirus. As limitacións do estado de alarma están máis que claras, pero hai que intentar sortealas para manter a súa actividade cotiá. É o caso dun home de Meaño que, incumprindo as restriccións de movimento, saiu camiñar. O varón foi localizado pola Garda Civil practicando esta actividade física por unha pista paralela á autovía do Salnés. O sorprendente do caso aínda está por chegar. Cando os axentes foron identificalo, o home alegou nun primeiro momento estar indocumentado e logo asegurou descoñecer as obrigas do estado de alarma. Pero ao ver que as súas excusas non convencían a Garda Civil, finxiu a toparse mal reproducindo síntomas de coronavirus. Ante esta situación, os axentes víronse na obriga de adoptar as correspondentes medidas protocolarias e mobilizar medios sanitarios. Pero mentres a ambulancia non chegaba e vendo que o seu teatro non o libraría da denuncia, os síntomas de COVID-19 desapareceron rapidamente. O home acabou sendo trasladado ao seu domicilio pola patrulla, onde foi denunciado e confinado. Todos os concellos da nosa contorna continúan desinfectando rúas ou mobiliario urbano para loitar contra o coronavirus. Un deses municipios é Cambados, onde nas últimas horas levaron a cabo unha profunda limpeza dos recolectores do lixo. Ademais, dende o concello recomendan aos veciños non tocar as tapas dos contedores e deixalas abertas. Din que dese xeito podería evitarse novos contaxios. Agora estamos acometendo a limpeza e desinfección dos contedores de lixo, que se están retirando da rúa, levándose á nave da empresa concesionaria que os está limpando e desinfectando individualmente para evitar novos contaxios. Así mesmo, tamén queremos facer extensiva unha recomendación a todas as veciñas e veciños que se atopan as tapas dos contenedores abertas é porque así a deixaron os operarios de recollida do lixo co único fin de ter que os usuarios evitar a manipulación desas tapas que poden ser focos de contaminación. O Concello de Vilagarcía puxo en marcha hoxe dous novos servizos de carácter social para facilitar a vida ás persoas dependentes ou inmunodeprimidas mentres dure o confinamento. Trátase do servizo de reparto a domicilio de alimentos e medicamentos e do de acompañamento telefónico. Serán prestados por voluntarios coordinados polos servizos sociais. Estes dous servizos realizaránse en función ás necesidades. Os pedidos de alimentos e produtos de primeira necesidade tramítanse directamente dentro do Departamento Municipal cos diferentes supermercados. Logo son os voluntarios os que recollen o paquete no establecemento e o levan á casa da persoa que o requiriu. Ata agora, este tipo de demandas estábase a realizar directamente a través dos supermercados, pero debido ao prolongamento do estado de alarma para aliviar a carga de traballo dos servizos de reparto dos establecementos, o Concello pon en marcha este servizo co voluntariado. A Praza de Abastos de Vilanova pon en marcha un servizo de entrega a domicilio. Deste xeito, os clientes poden facer a súa compra por teléfono sen ter que sair da casa. A medida busca evitar riscos de contagio entre os veciños. Na iniciativa participan carnizarías, peixerías, panaderías e outros negocios de alimentación. Levaríaselle o produto que cadaquera dos compradores ou de xente que necesite que se lle leve a súa casa por tema de aislamento ou porque simplemente non poden baixar a comprar, nos acercámoslle o que eles consideren ou que necesiten e lle faga falta. O horario do mercado de 8:30 da mañán a 2:30 da tarde, no cal tamén se poden poñer en contacto con nós para facer estes pedidos para que se os leven a casa vía WhatsApp ou vía telefónica. Pollo fai un chamamento ás veciñas que poidan ser vítimas de malos tratos. O goberno local lembra que o Centro de Información á Muller mantén operativas todas as súas canles de atención durante o confinamento. Ademais, ofrecerá tamén asesoramento xurídico a mulleres que no seu traballo non dispoñan de posibilidade de conciliación.
A Concellería de Igualdade e o Centro de Información á Muller de Poio mantéñense plenamente operativos durante o estado de alarma. Unha das liñas de asesoramento que está a ofrecer vai dirixido a aquelas veciñas que teñan ao seu cargo cativos menores de 12 anos ou persoas maiores dependentes. A todas elas se lle está a ofrecer asesoramento xurídico en caso de que nos seus lugares de traballo non lles acheguen posibilidades de conciliación. Ademais, tamén se mantén a atención e a asistencia psicolóxica e xurídica a vítimas de violencia de xénero. As afectadas poden poñerse en contacto co CIN a través do teléfono da Casa Rosada 986 87 2401. Tamén é posible contactar enviando un correo electrónico á dirección igualdade@concellodepoio.org. A concelleira de Igualdade, Silvia Díaz, lembra a SEMADE que o CIM tamén facilita información sobre outros recursos aos que poden acceder aquelas mulleres que teñan sufrido unha agresión machista. Ante esta grave crise sanitaria, son moitas as empresas da zona que apostan polo teletraballo. É o caso de Salica, na Pobra, que ademais de facilitar o traballo dende a súa casa, reduciu o persoal por quendas para garantir a distancia de seguridade. Toda medida é necesaria para minimizar o risco de contagio do coronavirus. Por esta razón, moitas empresas do Barbanza están a facilitar o teletraballo de todos os postos nos que sexa posible. É o caso de Sálica, empresa de alimentos conxelados radicada no polígono da Tomada, na Pobra. Segundo explicou o seu xerente Antonio Pichel, todo o persoal administrativo traballa dende casa. No que respecta á planta, reduciuse a produción entre un 25 e un 30%. Optouse por flexibilizar os turnos, limitando o número de persoal en cada quenda, para poder así manter a distancia de seguridade. Cada traballador exerce a súa actividade a 2 metros do outro. Sen embargo, esta drástica baixada produtiva non está a repercutir tan negativamente na facturación, xa que ao tratarse dunha empresa de alimentación segue a rexistrar moita demanda, especialmente das grandes superficies que precisan abastecerse. Por outra banda, tamén reforzaron o servizo de limpeza con tarefas de desinfección en todas as instalacións, especialmente en áreas como o comedor. A empresa xa contaba cunhas normas moi estritas en materia de higiene, tal como establece a normativa para o sector alimentario. Aínda así, aumentou o tempo e a frecuencia da limpeza para reducir as posibilidades de contagio. Se algo pode ter de bo esta crise é que está a sacar o lado máis humano da sociedade. Nestes días foron moitos os particulares que aprazaron ou mesmo condenaron o pago do alugueiro a familias ou autónomos con dificultades. Moitos negocios do Barbanza pechados dende hai case 2 semanas non poderían asumir o custe derivado desta crise se non fora pola xenerosidade dos propietarios dos locais. Algúns restaurantes e comercios xa compartiron en redes sociais a súa gratitude despois de que lles aprazaran ou mesmo lles perdoaran o pago do alugueiro mentres permanezan pechados. Sen embargo, Stop Desafiuzamentos advirte das posibles consecuencias despois desta situación puntual de urxencia. É que cando volvamos á normalidade, a economía de moitas familias quedará moi tocada, polo que é preciso artellar mecanismos legais que garantan o acceso a unha vivenda digna. Estáse paralizando as execucións hipotecarias a través de moratorias ou lugares sociales, pero iso non vai ser permanente. E no tema de alugueres entre particulares, aí está habendo máis cantidade de execucións, non? De lanzamentos. Entón, claro, iso que ten que garantizar as administracións, en este caso a Xunta de Galicia e o Goberno Central, é unha serie de medidas onde todo o mundo teña dereito a unha vivenda mínima, a unha vivenda básica, a través dunha renta. Non só o bono social é suficiente, que lle pagan case a mitad do lugar, e hai xente que apenas ten recursos, os risgase son cantidades mínimas. Ademais da vivenda, insisten na necesidade de garantir outros servizos básicos. Neste momento, estáse a registrar a colaboración de numerosos particulares e empresas que doan alimentos e outros artigos de primeira necesidade. A plataforma chegan algunha colaboración de algunhas empresas particulares, principalmente de conserveras, como Ignacio González Monte, principalmente, e estamos facendo un reparto máis ou menos de xente que temos, non? Anotada porque estuvo afectada no seu momento por problemas hipotecarios. A pesar desta gran resposta social dende a plataforma, insisten na precaria situación en que quedarán moitos cidadáns, polo que instan as administracións a tomar medidas para paliar os efectos socioeconómicos desta pandemia. A Deputación da Coruña aproba unha serie de medidas extraordinarias en relación aos procedementos que tramita dende a súa área tributaria. O cobro do imposto de vehículos nos preto de 80 concellos que o teñen delegado aprázase até despois do 30 de abril. Tamén quedan suspendidos até esta data todos os embargos, providencias de apremio, subastas e execución de garantías.
Ademais do prazamento tributario, que se prolongará se fora preciso, a Deputación mantén tamén o pago puntual aos seus provedores e contratistas co fin de minimizar o impacto da crise sanitaria en empresas e autónomos. Cabe destacar que grazas á rápida adaptación telemática da Administración provincial, todos os servizos funcionan con normalidade e os pagos estanse a realizar nos prazos habituais. Nestes momentos de corentena, a situación faise máis complicada para os rapaces e rapazas con trastorno por déficit de atención ou hiperactividade. Dende TDAH Salnés continúan mantendo os seus servizos de coidados e atención deste colectivo de forma online. A asociación pide a xente respeto e comprensión, xa que para moitos destes mozos é necesario sair ás rúas. Un dos colectivos que peor está pasando con esta cuarentena son os menores, situación que se agrava naquelas persoas que padecen trastorno por déficit de atención ou hiperactividade. A pesar do confinamento, dende TDAH Salnés continúan coa súa actividade de forma online, tanto para os seus usuarios como para as persoas que necesiten axuda ou asesoramento. Pois os servicios básicos os seguimos mantendo, o que pasa que dende o que é a parte online, o que é a parte a distancia, non? Mantemos a intervención familiar que temos con eles, sobre todo para situacións de urxencia, casos que o precisen. Temos aberto un servicio de WhatsApp tamén, no 62648825996, onde poden chamarnos, facilitar todo tipo de asesoramento familiar, de como organizar as rutinas, de como organizar a casa, o domicilio. O confinamento pode resultar moi complicado para aqueles rapaces con TDAH. A situación dos rapaces cos que traballamos e que teñen trastornos, neste caso de TDAH, que é un trastorno que leva implícito un déficit de atención, unha impulsividade, unha hiperactividade, pero que ademais ten moitos outras comorbilidades asociadas, como poden ser trastorno de conduta, dificultades de aprendizaxe, problemas nas habilidades sociais, problemas tamén no seu tempo, de rutinas e hábitos. Bueno, pois a situación é complexa, non? Para moitos destes rapaces e rapazas é necesario sair ás rúas. Por iso, dende a asociación piden a xente comprensión e respeto cando vexan a estes mozos fora das súas casas. Levamos todo este tempo falando de aprender a convivir coas nosas desvantaxes e agora é o tempo de que tamén podamos aprender a convivir os demais con persoas que teñen que ter este dereito. Cando unha persoa, unha nai, un pai, sai á rúa co seu fillo ou filla, non o está expoñendo, o que está é seguramente intentando intervir ante unha situación que sería de conflito moi grave no domicilio que afectaría os aspectos emocionais destas persoas, non? Dende a asociación recomendan a todas as persoas con familiares con TDAH aproveitar a situación para mudar as rutinas do fogar. Tamén aconsellan aos pais negociar cos fillos os momentos de lecer e de traballo para mellorar o aproveitamento do tempo. TDAH Salnés tamén ten aberta unha iniciativa en redes sociais para que as familias envíen imaxes de todas aquelas cousas que están a facer e crear así unha rede de solidariedade. Así que moitas gracias. Os viñedos non paran coa parálise, pero as adegas vense afectadas á comercialización dos seus viños. O sector paraliza as súas vendas en solidariedade co peche de actividade dos servizos de reposición. Aínda así, son moitas as adegas que colaboran cos concellos ou asociacións para loitar contra o avance do coronavirus. As adegas do Salnés cualifican os viños do 2019 e as súas vendas como excelentes. A comercialización dos caldos da denominación de orixe Rías Baixas ven aumentando nos últimos anos. Unha evolución que se verá freada pola crise sanitaria provocada polo coronavirus neste 2020. Aínda que os viñedos continúan co seu habitual ciclo de vida, a corentena pasa factura á comercialización dos viños do Salnés. As adegas súmanse á parálise dos servizos de restauración. Hace que la restauración esté parada y nosotros apoyemos esta situación y, por tanto, también comercialmente nos encontramos en una situación de parada. Esta parada, polo de agora, non afecta as vendas internacionais. Las ventas internacionales habían sido antes de esta situación, se habían servido bastantes pedidos que llevan a que el canal de comercialización exterior pues esté lleno y estamos esperando una respuesta de si se va a consumir en los tiempos estimados o también va a sufrir una parada como estimamos. As adegas aproveitan esta situación para realizar os traballos de cuidado dos viños. Esta situación que estamos viviendo ahora mismo permite trabajar en bodega y sobre todo cuidar los vinos durante el invierno. Esto nos ayuda a alargar el proceso de crianza sobre lías, así como facilitar una estabilidad tartárica de los vinos tranquila y más pausadamente que como lo solíamos hacer habitualmente.
As adegas consideran que é imposible valorar como este parón vai afectar as vendas. A pesar diso, dende o sector non dubidan en colaborar na loita sanitaria, xa sexa cedendo material ou con doazóns económicas, como é o caso de Zamora Company, a propietaria de Mar de Frades, que doou 400.000 euros aos colectivos máis necesitados. O estado de alarma afecta de maneira diferente aos sectores agrícolas. Mentre os viticultores ven reducidas as súas vendas, os horticultores traballan con relativa normalidade. Dende o sector toman as medidas necesarias para protexer tanto os traballadores como os alimentos. Os produtos de primeira necesidade son os que menos están sufrindo os efectos do estado de alarma. Dentro do sector agrícola, os horticultores continúan mantendo as súas vendas habituais, chegando incluso a aumentalas ao inicio da cuarentena. Experimentamos unha subida, un incremento nos pedidos nos primeiros días debido a, creo que por unha parte a certa psicose que se xerou no conxunto da poboación. Sí, durante 4 ou 5 días sí que houve pedidos máis grandes, pero bueno, agora a situación está normalizada. No traballo diario de Orsal xa son necesarias medidas de higiene para protexer os alimentos, unhas directrices que aumentaron nestes días para evitar os contagios. Nos operarios que están nas líneas de produción moi próximos uns a outros están traballando con mascarilla. Cada hora hai un operario que se dedica a limpar as zonas onde se toca, onde se pousan as maus con desinfectante. Suspenderonse as entradas de persoal alleo ás instalacións. Os produtores, cando traen os socios de cooperativa, cando traen a súa produción, cando veñen buscar calquera cousa de cooperativa, teñen que vir tamén con mascarilla e guantes. A cooperativa continúa traballando co mesmo equipo, aínda que algúns dos seus traballadores o fan por teletraballo. Os primeiros días, forzando un poquinho máis para atender o incremento dos pedidos, e agora que se normalizou, estamos igual atendendo o traballo ordinario co mesmo número de persoas. Algunhas das persoas que se dedican a temas de programación de cultivos e seguimento, acompañamento aos produtores en campo, están teletraballando, visitas parcelas dos socios cando non hai ninguén nas parcelas, para intentar minimizar os contactos, os posibles contagios, pero sí que seguimos o mesmo número de persoas en plantilla. Dende Orsal non quixeron valorar as medidas económicas das diferentes administracións. Advirten que estamos nun momento excepcional e que o importante agora é combater a crise sanitaria. Nesta situación tan excepcional na que nos atopamos, hai problemas que non cesan. No Concello do Grove produciuse a enésima rotura da tubaxe de abastecemento da auga. Os técnicos do Concello, o xerente da Mancomunidade do Salnés e os traballadores que a primeira hora da mañá se desplazaron á Península Meca alertaron dun sorprendente xéiser nunha das tubaxes de abastecemento. Os propios técnicos do Grove, así como a empresa que xestiona o servizo, estiveron traballando na reparación da avaría. Mentres tanto, o abastecemento do municipio levouse a cabo cos depósitos de reserva de auga. A decisión do Comité Olímpico Internacional de aprazar os Xogos Olímpicos a 2021 afecta a numerosos deportistas galegos, entre eles a atleta ribeirense Ana Peleteiro, que a pesar da decepción inicial toma este aprazamento como unha oportunidade para chegar en mellor forma a Tokio 2021. O coronavirus golpea tamén o mundo do deporte. A crise sanitaria mundial obrigou o COI a pospoñer os Xogos Olímpicos ata 2021. Unha nova que, aínda que non sorprendeu a Ana Peleteiro, si lle custou dixerir. A verdade é que é unha noticia, que é bastante difícil de dixerir. Non desde que deron a noticia, sino desde que todo isto empezou, esta pandemia empezou a expandirse. Desde o día 1 que nos mandaron quedarnos pechados nas casas para intentar frenar todo o virus, xa rondaba na miña cabeza a posibilidade de que aplazaran os xogos ou incluso que os cancelaran. A verdade é que o estrés que provoca esa incertidumbre foi o que peor levei de todo isto. Unha vez xa anunciaron que se aplazaban 2021, por fin puden respirar máis tranquila. Como boa deportista, Peleteiro busca o lado positivo e ve este retraso como unha oportunidade para chegar aínda máis preparada a Tokio 2021. O feito de que se cambiaran a 2021 para min foi unha boa noticia, porque vou poder cumprir a cuarentena de mellor forma, vou poder estar máis tranquila, sin estrés, sin estar pensando no que me pode prexudicar e que outras compañeras miñas están entrenando eu non. Entonces, dentro do malo, que é que che cambian os xogos e que tiñes que cambiar todos os teus planes un ano, estou contenta e tomo como unha oportunidade para
para poder chegar aos Xogos Olímpicos en mellor forma. Ao fin e ao cabo, tamén corres o risco de poder lesionarte, así non todo é bo, pero tamén tes esa oportunidade de prepararte durante 12 meses máis. Seguirá a adestrar coa mesma forza e paixón que lle pon cada día ao seu traballo e de seguro que en 2021 nos ofrecerá a mellor versión de sí mesma para orgullo de todos os barbanzáns. Parece que a cita de Ana Peleteiro nos Xogos Olímpicos se resiste, pero eu sei que vai a chegar e o bo faise esperar, así que toca eso, manter a ilusión durante un ano máis, continuar entrenando máis forte todavía para deixar o nome de Galicia e de España pois no máis alto. A obriga de permanecer na casa arrebatou a moitos as súas rutinas deportivas. Cos xinasios pechados e sen poder correr pola rúa, moitos deixaron de lado a súa actividade física. Para evitar caer no sedentarismo, o Concello de Pontevedra acaba de poñer en marcha un programa de adestramento gratuito con máis de 300 clases virtuais. Manterse en forma física tamén é fundamental para superar a cuarentena. A obriga de quedar na casa impide usar instalacións como esta, o Complexo Deportivo de Campolongo, en Pontevedra. Para que os seus usuarios poidan continuar coas súas rutinas deportivas, o Concello de Pontevedra, canda a empresa concesionaria destas instalacións, puxo en marcha un programa de adestramento caseiro. Hola, mi nombre es Jorge, de Biguán Campolongo, y vamos a empezar con una clase de Zumba. ¿Lo tienes? Anímate. Oye Nacho, dímelo Niki, ¿estás viendo esa baby que está ahí? Increíble. O servizo ofrece máis de 300 clases como esta impartidas por profesionais. Hai actividades de tonificación, baile, meditación, yoga ou pilates, por exemplo. O único que deben facer os que queiran participar nesta iniciativa é registrarse na páxina web de Biguán. Ademais, a concesionaria do Complexo Deportivo de Campolongo tamén oferta todos os días clases en directo, gratuitas e en aberto, no seu perfil oficial nas redes sociais. Na súa conta de Facebook tamén irán publicando as grabacións das clases xa emitidas para que ninguén perda ningunha das sesións. Unha iniciativa semellante a de Pontevedra atopámola en Rianxo. Ali os veciños tampouco teñen excusa para manterse en forma a pesar de non poder sair da casa. O Concello e a Equafit, a empresa xestora da piscina municipal, tamén puxo en marcha unha aplicación gratuita para poder adestrar a mesma que están a empregar na Boa Vila. Como acaban de ver, esta ferramenta ofrece máis de 300 clases virtuais que estarán dispoñibles ata que se decrete o fin do estado de alarma. Os interesados tan só teñen que registrarse na páxina web Biguán para obter as claves de acceso. Os efectivos de Protección Civil de Vilagarcía danlle ánimos aos maiores da residencia Divina Pastora. Coas súas sereas aproveitaron tamén para homenaxear os traballadores deste centro, recoñecendo o esforzo que están a facer estes días sen deixar de darlles cariños maiores. Varios residentes deste centro, por certo, permanecen en cuarentena preventiva dentro da residencia. Polo de agora non se detectou ningún caso dentro destas instalacións. O centro Vilagarcía dispón dun cento de prazas das que unha dúcia son concertadas. A Divina Pastora, como o resto de residencias deste tipo, está sendo tutelada directamente pola Xunta de Galicia. E o grupo tradicional Os Trazantes de Tenorio convídanos a quedar na casa. Acaba de compoñer a canción Non Saias, para concienciar da importancia de respetar as restriccións do estado de alarma. A música é, dende logo, un bo xeito de facer máis levadeiras estas xornadas de confinamento. E nos cantamos, facemos festa, inda que estemos na cuarentena. Con isto despedimos as noticias deste xoves 26 de marzo. Poden seguir a actualidade a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Facebook e Twitter. Volvemos mañá con máis noticias. Boas noites. Ti non saias non, ti non saias non, que non. Ti non saias non. Que solo saia a xente que ten obriga de ir traballar. O resto queda na casa, que é importante para a sociedade. O resto queda na casa, que é importante para a sociedade. Como di, como di. O pobo berra, o pobo chora, pola xentiña que saia fora. E nos cantamos, facemos festa, inda que estemos na cuarentena. Eu non saio non, ti non saias non. Ti non saias non, que non, ti non saias non. Eu non
Ti non saias non. Ti non saias non, que non, ti non saias non. Eu hoxe quedo na casa, que é necesario para a sanidade. Podemos botar os bailes, tocar un pouco e tamén cantar. Podemos botar os bailes, tocar un pouco e tamén cantar. O pobo berra, o pobo chora, pola sentiña que saia fora. E nos cantamos.